Esta colorida árbore de Nadal ilustrará os cartéis edíticos do Concello de Ribeira. A imaxe foi elixida entre preto de 150 traballos presentados ao concurso de debuxo escolar. Xa que foron 446 obras que tuvemos que debatir aí entre todos, con grandes obras de arte, temos mogollón de artistas en Ribeira. Ademais de ilustrar a cartelería, a autora da obra, Elena García, do Centro de Educación Especial Amicos, recibirá un agasallo e un lote de libros. Pois, por parte do Centro de Educación Especial Amicos, encantados de participar nestas iniciativas e demostrar que con apoio todo o mundo pode ser artista e que todo o mundo pode demostrar a súa valía. En segundo lugar, distinguido cun accésit e diploma de honra, quedou o debuxo de Paula Queiruga, unha alumna de 11 anos do Colexio Galaxia. Aos meus pais, a miña irmán pequena, a miña profe, por axudarme a animarme a facer este debuxo. Moi ben. Esta obra converterase na imaxe das felicitacións oficiais que enviará o Concello este Nadal. É super vistoso, é moi orixinal, moi bonito e tamén pois vemos que ten os elementos de Nadal todos aí incluídos. Eu queríalle pedir a Paula, pois, si me deixa utilizalo este ano como postal navideña para a Concellería de Cultura, para poder mandar a todo o mundo. A Concelleira de Cultura aproveitou a comparecencia para anunciar o acendido do alumeado de Nadal e a inauguración do Belén prevista para mañá ás 7:30 da tarde. Os asistentes estarán convidados a un chocolate con churros.